Hola chicas, hola chicos. Hola. Que tal? Estades co vosso libro favorito? Sí. E cal é? No corazón do bosque. O autor é Agustín Fernández Paz e Miguel Anxo Prado foi o que fixo as ilustracións. Este tipo de libro é de narrativa e fantasía. O libro trata sobre unha nena que mentre está nunha excursión co colexio, un trazo moi simpático métese na súa mochila para pasar o inverno na súa casa. Porque cando estaba no bosque estaba só porque os seus compañeros marcharan porque estaban talando moitísimas árbores e non querían estar aí. Ao final que a nena como outras na pidera a nena que acabase que se podía Se podía marchar. Outras non se podía marchar con ela, non? Sí. Se podía marchar con ela o inverno. E como se acabou o inverno, pois o trasno volve ao bosque outra vez. É moi... A mí pareceume un pouco triste porque deume moita pena que se despidese. As ilustracións están moi ben e os colores ten que ver con outono. A letra está moi ben, non é moi grande nin moi pequena. A edición está moi ben cuidada. A ver, podemos ver un momentito que quería decir Isaac. Que a mí gustoume moito o libro porque dá gracia, ten algúns toques de comedia. A mí estas dúas, esta da portada da ilustración e esta encantaron. E que tipo de literatura dixechedes que é? Narrativa e fantasía. A ver, vamos a ver a portada.